Nunca foron culpables os que mandaron enterrar as vacas. Non, e co paso do tempo viuse. A eles non lles pasou nada. Home, a nós tampouco. Mais que a incomprensión de algunha xente. Pero en ese momento sí que daba a impresión de que nós éramos os culpables. Se houbéramos calado, non houbera pasado nada. Nadie se houbera enterado. Dixo o señor Fraga, en unha entrevista a un periódico naquelas fechas, que a culpa era dos veciños de Mesía que habían visto algo que non tiñan que haber visto. Eu creo que eso xa explica moito. Para min, personalmente, foi unha experiencia dura, a nivel social, falando dura, porque decepcionoume muchísimo. Eu tiña outro concepto, claro, non coñecía, parece ser que non coñecía eu o que hai que coñecer, desgraciadamente, na sociedade. Eu non coñecía, vamos, que uns políticos, que uns gobernantes poderan facer as cousas de tal forma e quererlle tapar os ollos aos seus cidadáns dunha forma tan non sei como decirlo, tan chamativa, tan escandalosa, vamos. Eso produceunos unha impotencia grande e un cabreo grande. A min desde aquel momento quedoume unha imaxe con moito menos respeto aos gobernantes. A de Mesía, a finais de 2000, foi a crise máis grave do conflito das vacas tolas e a peor xestionada politicamente. Provocou a caída de Castor Gago, unha dimisión que no seu momento foi interpretada como un cese fulminante ordenado por Manuel Fraga. Non era moi difícil intuir de que estábamos en período preelectoral e que se podía utilizar políticamente. Co cual lle dixen, ten vostede a miña dimisión a súa disposición e creo que ademais que pode ser unha medida acertada. Me volveu chamar e me dixo, sabe vostede que presentou o PSOE unha moción de censura contra ele e tal. E dixe, mire, presidente, mañá ten vostede os titulares dos periódicos na man. Ou o PSOE presenta unha moción de censura contra Fraga ou dimito o conselleiro de Agricultura. Vostede decide. Foi aceitada a petición de relevo do conselleiro de Agricultura e foi nomeado o conselleiro Dizguedes. Manuel Fraga, convencido de que precisa alguén expeditivo e cun perfil máis político para resolver o problema de opinión pública, chama a Dizguedes como substituto de Gago. O encargo de asumir esa responsabilidade pois foi evidentemente unha chamada a unha xuntanza co presidente da Xunta, o Manuel Fraga, donde me dixo que efectivamente Galicia o sector agrogandeiro estaba sufrindo unha crise seria. Aceptei esa responsabilidade, evidentemente con muitísima preocupación, porque partía dunha crisis moi seria, moi grave, desde o punto de vista do que afectaba ao propio sector e ao mesmo tempo unha alarma social na opinión pública. Por tanto, era unha situación moi delicada e así mesmo partía de unha ignorancia, de todo o que rodeaba toda esa crise e o contido profundo da mesma crise, non? Probablemente lle deu, pois, unha mellor comunicación, a forma a hora de disolver aquela alarma social que había, e por outra banda, pois, quizáis, bueno, pois xa foi o cambio, xa foi un pasar páxina. Nun primeiro momento, Guedes reúnese con todos os implicados na crise e escoita as súas propostas. Pero a súa xestión viría marcada polo sacrificio masivo das reses, estiveran enfermas ou non. Eu dediquei uns días para escoitar e ler, sobre todo escoitar, para facer un diagnóstico. Unha vez que eu, máis ou menos, pois me fixen con o guión da película, pois a partir de aí empecé a dirixir a película, non? Cambia a consellería, chega a Dizguedes, maximiza o asunto, non? É dicir, decidiron que todas as explotacións con algunha vaca tola teñen que sacrificar todas, non?
era o gran drama, non? Todo o medio de existencia dunha familia tiñan que sacrificalo, cando logo co tempo se decidiu que non había por que facelo, non? Que controlar as vacas, é dicir, que non se transmitían dunas a outras, se transmitían polo penso, non? Entón, controlar que non estiveran contaminadas estaba solucionando o problema, non? Se hai uns señores que entenden de enfermedades, eses señores que os poñan a investigar esas enfermedades, esa carne que non se consuma, pero que non fagan o que fixeron con nós, matarnos as vacas. A política que seguiron foi a política de exterminación, non a política de análisis, de atención medida, coidada, ponderada da situación de moitos gandeiros. Non hai ningunha razón técnica que diga que unha vaca contagia a outra por convivir con ela. Sin embargo, se fixo é unha nova mostra cada galería, pero tirando pólvora cos cartos dos gandeiros, non cos cartos do propio goberno. Mire, eu creo que a pancarta que dos anos que levo en sindicalismo que máis me quedou gravada das centos que levamos a todas as manifestacións é unha que levou Álvaro, un fillo dun gandeiro de Lalín, de Román, que poñía a cartel: porque un político estea tolo, hai que matalos a todos. Se están enfermos, vexo moi ben, pero se non están enfermos, os meus animales son como os demais. Na fecha que estamos hoxe, gracias a Dios, non me saliu ninguna máis, nin becerros, nin vacas, que me poden salir, pero que miren, pero que non fagan iso que fixeron, que aquilo foi un destrago. Cada animal que iba ao matadeiro, pois se lle facía a proba da enfermedade. Entón, pois era innecesario, a cadea alimentaria estaba xa controlada, era innecesario facer unha matanza indiscriminada do resto dos animais simplemente en prevención. Os análisis posteriores ao sacrificio deron como resultado que eses animais estaban ben. Unha das medidas máis criticadas de Diz Guedes foi o personalismo co que entregaba as indemnizacións aos gandeiros. Os sindicatos agrarios acusárono de comprar o silencio dos afectados. O novo conselleiro, cando foi á granxa a indemnizar aquel gandeiro que perdera toda a granxa cas crisis, se cadra quería dar garantías aos gandeiros. Se un gandeiro lle morre toda a granxa e se queda sin granxa e sin indemnización, o normal é que outros gandeiros da lao oculten se tuveran vacas enfermas. Todas as explotacións no meu tempo que foron sacrificadas ao 100%, todas elas percibiron a indemnización correspondente pactada e aceptada por ambas partes e ao mesmo tempo todas reiniciaron a súa actividade. Se eu estou afectada por unha situación e teño dereito a unha axuda, non me ten que vender ninguén porque teño dereito a ela, non? Eso o primeiro. E o segundo, que se o diñeiro recibo na conta do banco non fai falta que ninguén me vai a dar personalmente. Creou unha certa sensación nos gandeiros de algún xeito condicionarlles que iban ter axudas, pero se os sacaban do debate mediático e, polo tanto, de algún xeito era unha forma indirecta de insinuar silencios a cambio de xestionar a axuda, e desde logo logrou que por esa vía manu militare desaparecera da opinión. Chega un momento que eles se creen os portadores da verdad e os portadores das solucións, e ademais ainda por riba queren mandar, queren decidir. E claro, ese non é un papel dun sindicato. O papel dun sindicato pode facer propostas ou pode facer críticas, pero o que non pode pretender un sindicato é decidir, porque para iso está o goberno. Que as vacas tolas constituían xa unha crise era innegable, pero que acontecía co posible contaxio ás persoas? A cadea alimentaria semellaba controlada, pero había outros medios de contaxio? Aquí, no Centro Oncolóxico Regional da Coruña, e ao igual que no resto de hospitais de Galicia, utilizouse un radiofármaco contaminado co sangue dun paciente que desenvolvera o mal das vacas tolas. Chegaba a hora dos humanos. As autoridades políticas tiñan agora que enfrontarse a un problema máis perigoso aínda, que a enfermidade se transmitise a humanos, e insistiron no risco case cero de contaxio. ¿Opinaban o mesmo os expertos? Yo advertí hace tiempo ya, porque conocía bien la enfermedad, que era muy posible que en España íbamos a tener una enfermedad, porque no podíamos ser una excepción. Y yo mismo fue el que recomendé a las autoridades la conveniencia de poner un plan de vigilancia que tuviera bueno, pues un mínimo rigor y que permitiera pues detectar los posibles casos que pudiera haber en España, que yo estaba convencido que con toda probabilidad tenía que haberlos porque no podíamos ser una excepción.